O PDI deste ano será botarse ao monte! Este ano, pola COVID-19, vémonos afectados por moitas normas, pero iso non nos frenou. Despois da volta do colexio, seguimos esforzando para sacar un ano máis a nosa PDI. Informámosvos das novas novidades de curso. Unha delas é que o noso proxecto non estará exposto durante un só día, senón que estará do día 9 ao día 13. E ademais non se celebrará na escola secta, non que se trasladará ao Monte da Toxa debido ao coronavirus. Botarse ao monte trata sobre a natureza. Ademais, ao longo do curso fomos realizando diversas saídas ao paraíso que temos cerca de nós. Botarse ao monte seguro que fará que queiras máis a natureza. Este PDI está cheo de aprendizaxe e imaginación que seguro que vos encantará.